alto, Olalla. Marga, para xa, me se oye ben. Perdón. Hai 4 asentos aquí no ICOM. O autoritarismo de algúns mestres ou a Lei General de Educación e a súa selectividade. Pero no fondo daquelas reivindicacións, os mozos rebelábanse, como xa fixera no ano 1968, contra a opresión da ditadura franquista, mostrando os seus lazos solidarios co movemento obreiro. Foron varios os mestres que, a medida que avanzaba o conflito, foronse manifestando a carón dos estudantes. Un deles foi Xosé Manuel Beiras, que estivo aí 2 semanas no Fallado. Outro foi José Ángel García de Corcaza, profesor... profesor de Historia Medieval que testificou a favor dun rapaz de 20 anos, estudante de Filosofía e Letras e delegado da súa clase nun sumario aberto contra él e contra un dos seus amigos, de 22 anos. Acusábase aos rapaces duns feitos moi graves. Explicaba claramente o comisario principal da Comisaría de Santiago que lles impuxo unha multa de 50.000 pesetas por promover disturbios e alteraciones del orden público trascendentes a la vía pública y a la vida ciudadana, profiriendo gritos de libertad y ni falange ni opus. Un daqueles mozos tan perigosos está aquí con nós. Chámase Bernardo Maiz Vázquez. Outro, de alguna maneira, tamén está presente. Chamábase Gonzalo Buzabre Villar. Vamos a ver, eu sabedes que tiña que vir aquí cando iba a caer no ciclogénesis que non cae. Tamén avisaronme cando viñamos de Meira máis eu, abrimos paso entre mares e tempestades, chegando a Padrón xa. E seguimos para Vigo porque viña Meira de Vigo, bueno, e non caeu o ciclogénesis ninguna, non? De tal maneira que vime obligado o que iba a ser iniciar esta cousa, concluir. De feito, supoño que gracias aos vos oficios do Laia, tanto Diario de Arousa como Diario de Ferrol como Diario da Mariña, etc., publican no día de onte, publicaron tal, indicando que o ferrolán Bernardo Maiz va por o broche de oro a este. Xa me gustaría ser quen de poñer, non? Sei quen veu por aquí, sei que non poido vir, e a min me interesou moito este ciclo que aquí decidixe desconvocar o que ahora dan por chamar diferentes sensibilidades políticas, diferentes historias. No seu momento, Marga dixérame que quería que eu fixera unha especie de mistura entre o que foi a miña propia experiencia vital, eu nací en maio do 50, e a miña propia experiencia vital ao longo de todo este período, centrado fundamentalmente na chamada transación, o tempo de grises. E puxenlle como título a isto que teño aquí, tempo de grises, sí, mas tamén tempo esperanzado, o tempo ilusionado. Dígolles de verdad que non é nada doado historiar a evolución social, política, cultural, etc., nun período tan dinámico como este que se nos ocupa, e ainda menos cando o que fala, xa sei, está concernido personalmente, como Olalla subliñou, por feitos, e afectado penalmente e académicamente por os feitos, e militarmente. Pero ben, hai unha cousa que eu teño moi presente, eu pertenzo, e moitos dos presentes tamén, unha xeración que Suso de Toro definiu como xeración de choque. E era verdad. E precisamente é a xeración na que o gran amigo de mocidade, Gonzalo Buzabre Villar, que vivíamos xuntos en Santiago, escribiu un fragmento dun poema que vou ler, de norte a sur, del este a oeste, por todo o universo, un canto xuvenil anuncia ao enteiro mundo a feliz alborada dun porvir de alegras e de irmandade. E tal creímos, verdadeiramente. É complicado, indudablemente, porque intentar inserirme eu mesmo nun período no que fun, como moitos presentes, partícipe, é moi complexo. Por lo tanto, collín, a min deronme por morto, hai 9 anos, deronme un premio, a conta que iba a morrer, que non morri, e busquei o espiche que botei no acto que era,
Porque me comentó no momento Sali Alabao, que estaba ali presente, que lle gustaba, que lle un fragmento. Vamos a partir dunha cousa que hai que remachar. É preciso, unha e outra vez, decir que a represión franquista non acabou no 39. Que a represión franquista era metódica e foi implacable e que durou todo o tempo que o franquismo durou. E ainda máis. Hoxe vin co grande sagrado nun telexornal, non sei de que cadena, vin a Vini e Niño escapando dos periodistas que por fin aceptaron unha denuncia contra ela. Entonces, sin espírito ningún de venganza, pero quero recordar aquí que o responsable fundamental do que sucedeu en Ferrol o 10 de marzo do 72, cando Gonzalo, etc., estaban, xa, decapitados, entre comillas, foi Martín Villa, que era o xefe dos sindicatos verticales, e que foi o que non quixo que houbera un convenio colectivo diferente para Ferrol que para Caete, que para Cartagena, por poñer un exemplo, non? E non é a nivel de venganza de que digamos, sino de justicista. De esa maneira que a lei de amnistía, se a era de memoria, porque me encargaron que fixera un estudio sobre ela para un cuestión parlamentar, o artículo 2º, apartado F, e é amnistía aos propios represores. E punto. Entón, claro, isto é unha lei de punto final, como quixeron facer en Argentina, por ali conseguiron seguir adiante. Ben, o problema tamén máis grave non é tanto a violencia ou a represión, senón que tuveron bastante éxito na xeración da guerra e na xeración de inmediata posguerra, porque conseguiron sementar o medo. Neno, non te metas en problemas, neno, tal. Eu, por exemplo, entereime de que na familia da miña nai houbera varias persoas fusiladas de Pontedeume, onde era a miña avoa materna, entereime cando eu empecé a meterme en problemas. Pero a miña tía abuela Rosario empezou a decir, ai, Dios mío, a ver se o neno debe pasar como le pasou ao primo Leonardo, ao primo non sei que, e foi cando me enterei de que os mataron no 36, pasaron no 36. Ese non parou. Eu vivín, eu vivo nunha zona moi roja, do que vou falar posteriormente, que explica moitas cosas da miña propia historia, non? Pero claro, no ano 60 e algo, fomos chegando, cada quen a que ten, eu fixe en maio o 69, fomos chegando a unha edad de ter autonomía intelectual propia, unha xeración que precisamente non viviramos a guerra, non interiorizáramos con a xeración anterior, o me tratí sentir, e que nunha terra como Galicia, onde costoulles moito derrotar aos defensores da República, donde a guerrilla durou ata 1954, a guerrilla organizada, quero dicir, donde a rebeldía continuou despois xa na década dos 60 proletaria e despois estudiantil. Tanta xente que aceábamos de maneira mellor moi consciente, aceábamos liberdade, que tíamos fachenda de ser galegos de unha maneira un pouco abstracta, probablemente ainda naquela, non? E que non queríamos ter como única misión na vida ser esposas e nais, ou de convertirnos naqueles señores que recordarán o fino bigotillo do alférez provisional ou do gobernador civil. Eu non quería ser así, simplemente. Nunha época, ademais, na que o goberno franquista vai evolucionando, os militares e os falanxistas de primeira hora vai deixando paso aos tecnócratas, vai deixando paso aos falanxistas como Fraga ou Suárez, vai deixando paso aos tecnócratas que recordarán como López Bravo, López Rodríguez, aquela xente de traxe gris como súa propia mentalidade. Hai que outra cuestión. Diga quen diga, eu sou historiador, gábome deso, e son un científico social. E a primeira misión dun historiador, dixo Cicerón, moi importante, é decir a verdade e, a ser posible, decirla inteira. Os únicos grupos políticos que aguantaron a malleira foron o PNV no interior de España e o Partido Comunista. Os demais desapareceron. E incluso é inexplicable como unha organización tan potente como a CNT, que non defino como grupo político, claro está, senón suprapolítico, tampouco resistiu a malleira, no 46 houve un intentor e demais, é o Partido Comunista. Por qué? Porque sigue a bella teoría leninista que onde hai un comunista e está o partido. E malleira tras malleira, reconstrucción tras reconstrucción. Son os únicos. O PNV me apoiado fora, me apoiado pola CIA tamén. E dicen, coño, e os catalás, pois mira, non, foron cambiando.
O Partido Galeguista, bueno, sabeden que desgraciadamente para nós, o Partido Galeguista no exterior, algo no interior, foi totalmente laminado e non quero acusar a ninguén nestes momentos, non? Entonces, e o PC foi prácticamente en exclusiva o que como partido, que quede claro, como partido, aguanta a loita guerrilleira. Eu recordo discusións que tuve con colegas de historiadores, de outras ascripciones ideolóxicas, hasta que lle demostras. Eu sempre poño exemplo dun señor de Guitiriz que vai a un campo de concentración, que era o Partido Galeguista, e que cando volve, no ano 43-44, ben ve que os únicos que están combatendo de maneira organizada, que están recibindo cuadros do exterior, están recibindo armamento e tiro porque me toca, son os comunistas e arregóse. É diferente o que sucede nos países extranjeros. Bien. E é tamén o que relanza, por entendernos, a oposición clandestina. E sempre estamos aquí, xente que pensamos que todo o que falo é en absoluta clandestinidade, que relanza a loita sindical, Comisiones Obreros e Enlaces, Asturias, tal, e teñan en conta que Galicia, despois de Cataluña e despois de Euskadi, é o seguinte lugar onde Comisiones Obreras se empeza a gañar implantamento. E é tamén o que empeza a infiltrarse, a utilizar a palabra trotskista, en todo tipo de cosas. Eu tuve unha discusión cun socialista ferrolano en cuanto a que se todos os alcaldes franquistas, de período franquista, había que sacar os retratos deles do salón de plenos municipales. E mira, non, perdón, cando Sánchez Calvillo foi nomeado alcalde de Ferrol e se enterou aos 4 días que o goberno de Ferrol estaba pagando a familia Franco os gastos da casa natal del caudillo, luz, agua, conserxe e tal, mandou as facturas al Pardo e veulle de volta, veulle o cese como alcalde. Non era un comunista, pero, por exemplo, o xefe de obras de Puerto de Vigo, Alonso Amat, era un militante do Partido Comunista que utilizaba a falúa que tiña como xefe de obras de Puerto para actividades clandestinas e levaba a pandilla dos seus fillos de tapadera na proa da falúa facendo de sirenas. Porque hizo unha conocida mente, non? Entendido, non? Hai que ter todo isto, telo moi en conta. Como é o Partido Comunista que empeza xuntando xente de todo tipo de ideoloxías nos anos 60, estou dicindo, a crear nuns lugares con ese éxito que noutros sindicatos de outro tipo ou todo o que foi o potentísimo movimento vecinal. E detrás outros. Bien, o que pasa é que tamén, seguindo os novos modelos que sabemos no mundo mundial, China, Cuba, por poñer un exemplo, Vietnam, Arxelia, van medrando en territorio español, van medrando o tipo de ociosos, que van desde activísimos, mínimos, pero activísimos partidos que se definen como comunistas, algún deles escisiones de ETA, que quede claro, como a LCR, Sexta Asamblea, o MC, por exemplo, ou que recordarán vostedes, a ORT, o PCI, o PCML, e tiro porque me toca. E aquí en Galicia ven máis alén que o culturalismo, a enxel loita cultural respetabilísima que levou o Grupo Galaxia, morto o galeguismo político no ano 62, 63, 64, 65, de diferentes xeitos vai nacendo un novo tipo de nacionalismo exclusivamente de esquerdas por obra da UPG primeiro e do PSG despois. Estamos, non? Organizaciones moi mínimas, voiles falar despois da conversación que mantuve hai moi poucos días con un histórico da UPG, tan mínimas naquele momento como combativas. Ben, todos eles confluían en as eleccións culturais, no combate sindical, nas aulas e nas comisarías como presos. E atención, ti citaches o que nos sucedeu a teu pai e outros 14 meses a mí en febrero do 72. O febrero do 72, no mundo universitario, marzo do 72 en Vigo e en Ferrol, e setembro do 72 en Vigo, provocou un cambio radical en determinados tipos de oposición ao franquismo en Galicia. Eu era un dos que ti citabas, desa lista de que Cortázar, García de Cortázar, profesor de Historia Medieval, foi a dicir que hai ninguén, que un hombrón, además, que hai ninguén o votara nunca dun aula para facer unha asamblea. Botaba a culpa a Lito Fraga, a teu pai e a mí, non? Non valen de nada, nos expedientaron igual. Multas gubernativas, expulsión da universidade, e a mí no meu caso, e non se rían, porque daba risa, eu era recruta de tierra, que deste de cupo, e me reclamou a Marina. 18 meses. E deso falaremos despois. Entonces, o que sucede é que
decapitaron o movimento estudiantil que viña dunha base comunista. E decapitaron o movimento obreiro, de comisións obreiras, que viña dunha base comunista. E iso abreu a porta ao nacionalismo galego, que por fin se remola e erga, por un lado, o mundo universitario, anos 73, o sea, a nosotros nos votan na primavera do 72, no curso seguinte, 72-73, e cando erga se implanta no mundo estudiantil. Entendido, non? E cando, no 73, dentro do fronte no que se convirte todo o que aínda, ao chamar, ao UPG, ou xa, comeza a ser a LPG, decir, frente obreiro, frente estudiantil, frente tal, e empeza a xermolar o movimento sindical de base nacionalista, dentro de comisións obreiras, que non vamos a desenvolver por aí, non? Dentro de comisións obreiras, por único que había, entendido, non? Ben. Entonces, desa maneira, dase paso a outro tipo de organizacións e outras formas de loita, e non vou dicir cuáles, pero vou ler aquí, non? ETA, FRAP, OPG, GRAPO, MIL, etc., non? Con acciones diferentes, non? Definidas todas elas policialmente e na legislación como organizaciones terroristas, todas as que acabo de citar: OPG, ETA, FRAP, GRAPO e Movimento Bélico de Liberación. Ben. Ora ben, nun caso, como foi o que me indicaron que tiña que explicar tamén, quero explicar cal é o meu nicho ecolóxico, non? Eu vivín toda a miña vida de acabar entre unha banda arriba de Ferrol, unha banda e outra, non? Ferrol, o Seixo, que pertence ao Concello de Mugardos, e viceversa, non? De maneira estable e definitiva desde o ano 74, desde que volví a Galicia, non? A miña nai era do Seixo, pero a miña nai era médico en exercicio en Ferrol. Por tanto, e meu pai morreu cando tiña 4 anos, por tanto, a impronta educativa do meu pai, que era militar, foi ben escasa, non? Quero recordarles que Ferrol foi, xunto con Bilbao e Madrid, o primeiro éxito donde o PSOE obtuvo os seus primeiros éxitos electorais, que foi 3 concelleiros en toda España nas eleccións municipais de 1825. E que Ferrol foi sede dunha das 3 primeiras seccións da Primeira Internacional en 1870. Por qué? Porque onde había unha masa obreira enorme. Entende, non? 1870, a Primeira Internacional, estou lles dicindo, non? Teño que recordarles que en Galicia no ano 36 só había 2 alcaldes comunistas, o de Pontevedra e o de Mugardo. Mugardo sigue tendo alcaldesa comunista, por certo, para a miña desgracia. Como vecino, que quede claro, non outro claro, non? E teño que recordarles que agora temos, hai un ano xa, o que pasa é que o goberno municipal de Ferrol foi deixando pasar un estudio exhaustivo o número de persoas que perderon a vida durante o período franquista en todo o norte da provincia da Coruña, desde o 20 de xullo de 36 hasta o 12 de agosto de 75, e son con nomes e apellidos, excepto 20 tantos, que non sabemos os nomes, ou non sabemos nomes que se nos mataron, chegamos aos 1100, nada menos. Unha zona fortemente represaliada. Entonces, e teñen en conta tamén que esa zona, onde eu me criei, onde se produce a primeira folga do franquismo, que foi en xuño do ano 46, a folga do aceite, dentro do Arsenal, que foi unha folga de subsistencias. Pero detrás daqui estaba xente que fora, antes do 36, do CNT. E teño que recordarles que no 59, aproveitando a infiltración do que ordenou don Carlos Marx, actual como el viejo topo, infiltrados en el aparato sindical vertical, un home a que eu lle tuve un gran afecto, Julianeiros, entrou como militante comunista, entrou como enlace sindical na Franco. E despois, a que estuvo Rafael Pillado hai un par de meses, que terá explicado todo isto moito mellor que eu, non? Eu tuve o privilexio de recibir unha educación moi en libertad. A mí, fundamentalmente, porque a mí miña nai me decía que non se facía nada porque sí, que había que razonar todo, e que había que ser solidarios, e unha educación non sexista, simplemente. Lógicamente, miña nai era médico de exercicio, non era tan masculinizada como a sociedade ferrolana, non? E tuve a sorte de compartir tamén dos mundos, non só o urbano e o outro banda de arriba, os eixos de Mugardos, sino dos mundos sociais. Eu en Ferrol formaba parte da burguesía local, de médicos, bancarios, abogados, marinos de guerra, non? No instituto xa compartillaba con outra xente, pero noutra banda de arriba, onde vivo, os meus amigos eran fillos de traballadores do naval, de xente que andaba bacalao, de mariscadores de baixura, e tiro porque me toca. Entendido, non? E iso permiteume
conocer unha sociedade que noutras circunstancias seguramente nunha ou outra non tería conocido os dous mundos. Do ano, cando estaba en sexto de bachillerato tirando para preo, de unha maneira un pouco rocambolesca, acabei, sin saberlo moi ben, achegándome a xuventudes comunistas de segundo mesmo que era. Dos Boy Scouts, pasei directamente entendido, non? Bueno, de tal maneira que cando cheguei a Santiago con 17 anos, perdón, pero curso 67-68, todo o boom do ano, do noviembre, febreiro, marzo, do 67 en Santiago, collime de pleno, son da xeración do venceremos nós. E de todo o que veu despois, non? Éramos unha xeración, vou agora ir por rebaixa, unha xeración que grimábamos do autoritarismo, que grimábamos, por lo menos en teoría, do sexismo, que nos daba risa a censura que era tan ridícula. Recordaremos todos os presentes, menos ti, que se daba máis non, cando no cine había unha muller que achegaban as roupas para bicarse, cortaban e a escena seguinte estaba separada, non sabíamos que pasara ali, non? E incluso o manipular as doblaxes das películas, como o caso máis famoso de Mogambo, que convirte un adulterio nun incesto. Unha represión sexual absolutamente mesquina, que todo o que tuvera que ver co sexo era noxento. Unha religiosidade tan opresiva como racional. Eu fui moito antes anticlerical que antifranquista, que lo digo de verdade. Dun españolismo que, sin ter conciencia nacional galega, o víamos tan absolutamente uniformizador que nos negaba como povo. Eu non teño moito porque votei, bueno, desde os 6 aos 5, perdón, aos 16 anos, un mes, a 20 e tantos días, todos os anos en Madrid. Notaba moito a miña situación de diferente. Estamos. Bueno, sí. A verdad que tamén, que podíamos, que nos deixaban, usábamos unha nova estética. Eu recordo unha vez que pasei por dentro do casino de Ferrol, saliu un señor, que era general, que me quería cortar o pelo. Entendido, non? Estaba un universitario, unha nova estética. Deixamos de usar corbata, por exemplo. Se ven as fotos dos universitarios de Santiago do ano 67-68, verán que os que van de corbata eran todos estudiantes de Dereito ou de Farmacia. Por tanto, e usábamos unha nova estética, moi mimética, con outras que nos iban chegando, porque, claro, os medios de comunicación non eran os que tuveran os meus pais. Antes falábamos con Paco, non? Eu empecé ir ao estranxeiro en viaxes familiares, e despois como estudiante, pero a cantidad de xente que foi a eses estranxeiros, laboralmente, non? E ven unha realidade diferente. Panchito Porto, un veciño meu que é pintor, dicía que cando chegou a Alemania, comprobou que todo o que aquí era pecado, ali era legal. Era pecado votar, era pecado que hubiera sindicatos, entendido, non? E chegou ali como pintor, que se fixo pintor ali, e, bueno, e aquí todo isto é legal, e vi ganar a vida aquí, quere dicir que o galó é moito peor. Bueno, Pancho Porto. Entonces, que sucede? Que estou dicindo, vamos a non idealizar, por favor. Eso se correspondía, en moitos casos, pero non sempre coa nova ética. Esa nova estética, moitas veces non se correspondía coa nova ética. Eu sei cantidad de xente que se achegaba a determinadas modas a ver se ligaba. Entendido, non? Tamén hai que dicir as cosas como son. Íbamos descubrindo o amor e coñecíamos outras realidades, como lles dicía, e se moitos querían ser hippies, moda de época tamén, e había hasta pacifistas que manda carallo, outros se sentían como Che Guevara e outros as dúas cousas. Bien, e outros. Ahora ben, ninguén éramos tan contraculturais, como se nos queren a veces decir, ninguén éramos tantos ou tantas, non? Ninguén éramos tantos os militantes organizados. Suso Sanxoas, histórico do PEGA, non hai moitos días me decía que pensamente como éramos moi poucos, nos levábamos moi ben, nos estudábamos moito. Quero dicir, recordo cando, bueno, un rapaz de Ferrol, que despois tuvo que marchar a Francia, roubou na comandancia de Medina de Ferrol unha multicopista e ali imprimimos, foi a Santiago e ali imprimimos todos. Nadie que te pego, había que darle a man, imprimimos todos, por exemplo, non nos 69. Ahora ben, insisto, é unha realidade, éramos amigos. De feito, sabías que podías encontrar apoio solidario en tal local determinado, en tal bar, digo Santiago, que quede claro, non?
donde se reunía xente que non se movía no naciente e ainda pequeno nacionalismo. Falolles xa, pues, en tal 70. E en tal outro, donde se reunía xente que tiña que ver co PC, e depois os que eran máis siniestros eran os prochinos, máis raros, ¿no? Porque eran poquitos, ¿no? E ainda menos, ¿no? Éramos amigos, ¿no? Ahora, repito, nin éramos tantos roxos, tantos, nin eran tantos os separatistas, nin tampouco eran tantos, ou éramos tantos os valientes, os idealistas, que queríamos cambiar activamente o mundo no que vivíamos, ¿no? Que quede claro, ¿no? Un mundo que o que nos dábamos conta que era noxento e que non era unha cárcel. Íbamos fartos, e había xente que tamén padecía unha enfermedade que Lenin definiu moi ben como impaciencia revolucionaria, ¿no? Ahora ben, a maioría, e eu digo, eu daquela casi nunca vamos a casa durante o curso, ¿no? Vamos nas vacacións, ¿no? Pero eu comprobaba en Ferrol, no Seixo, que a maioría dos meus contemporáneos o que tiñan eran cellos de liberdade, de democracia, de ser tan normales como nosos contemporáneos franceses, ingleses, alemanes ou norteamericanos. Cosa que era imposible nunha dictadura violenta como aquí había, e non había en esos lugares. E permítanme unha anécdota allera para explicarlo mellor. Mira, un dos tipos máis moi caracterizados dos 68 santiagués foi Alberto Martín de Hijas, que acabou a súa vida política como concelleiro do PSOE en Vigo. Ben, Alberto Martín de Hijas era un estudiante de ciencias moi brillante, de boa familia e con moi boa cabeza, que daquela militaba nunha cousa chamada USU, Unión Socialista Universitaria, moi ben, e que foi convidado a un debate na BBC británica no verano do 78, na compañía nada menos de Daniel Cohn-Bendit, o máis conhecido persoeiro do movimento parisino, e de Rudi Dusche, do movimento alemán. Despois de escoitalos aos dous, falar, Alberto Martín de Hijas comprobou que eles protestaban, díxolles, que eles protestaran contra un sistema político que lle lo permitía. Pero que aquí nos vivíamos unha dictadura que actuaba mortalmente contra quen protestara. E quedaron Rudi Dusche, o locutor da BBC, e o outro quedaron parados porque era unha reunión. É unha gran diferencia, non? De feito, Alberto, según desembarcou en Madrid do avión que traía de Londres, o trincaron a Dirección de Seguridade e foi xulgado polo todo. Por certo, polo pai desa señora que foi ministra de Aznar, Margarita Mariscal de Gante, polo xuiz Mariscal de Gante. Esa é a diferencia. E aí cando aterrizábamos moita xente moitas veces, non? Que queríamos, yo me manifiesto con unha flor de mamá. En París que pode pasar? Que me saquen volantes. Aquí, que te pegues do aquí. Ben. O mundo universitario, a verdad, a min abreume moitísimas posibilidades. E vou, para a xente de certa edad, facer unha lista de músicas e de poetas. A mí o mundo universitario permitindo coñecer que o galeguismo non era solo, que a miña nai cantaba moi ben a noite de o trigo, ou que na miña casa había libros de Rosalía ou de Pondalo de Curos. E incluso do castellano do xa. Na casa dun médico amigo da miña nai. Non, que Galicia era outra cousa. Ahora ben, a min abre unha porta, empezo a falarles a ustedes unha lista inteira e verán como están de acordo comigo. Os Beatles, o Rolling, por unha banda, por outra, Joan Baez, Pete Seeger, Brassens, Jacques Brel, Leo Ferrer, Raimón, Paco Ibáñez, Daniel Biglietti, Quilapayún, Violeta Parra, Raimón, Serrat, Xavier Lete en euskera, e por fin unhas voces deles que sinto miñas tamén. Con todas esas músicas e con poemas de Alberti, de Celaya, de Blas Botero, de Celso Emilio, de Manuel María, de Loboneira, e sempre Rosalía, Curros, Celso Emilio, se digo unha frase seguro que a conoce: queríamos galopar hasta enterrarlos en el mar. En verdad, non? Ou queríamos camiñar do Caure na Compostela por unha terra liberal, de Loboneira. E desde entonces, digo a verdad, como tantos que chegamos ao nacionalismo galego dentro da esquerda, ando con o corazón partido como Alejandro Sanz. Entendido, non? Ben. A actividade miña levoume a unha cousa que tiñan que ter ustedes o orgullo e que ten, de o que les vou contar, e que ten que estar no arquivo. En Fexdega, na feira que había aquí, no ano 71, Gonzalo Bouza, Nacamen, Bouzada, Chus, Kiko de Cariño, Darío Xoncabal, etc., iniciamos unha andaina por toda Galicia vendendo libros en galego cun furgón escangallado.
que episodio que rematou cando no San Froilán de Lugo Darío Xancabana se de conta que facía moito frío. Entendido, non? E foi vender libro en galego e podedes dicir o exitazo de determinadas cousas, desde cousas de Castelao hasta o catecismo do labrego, e xente que nos viña preguntando polo catecismo solidario que eu daquela non sabía nin o que era. E estamos. E foi un exitazo. Nunca me olvidarei, e perdone, en Maside, que apareceu o sarxento da Guardia Civil a pedir os seus papeles. Enseñámosle todo o que había falta e volveu, despois de paisano, con dinero cos fillos a comprar libros. Manda carallo o sarxento da Guardia Civil. Folles do verano 71. Ese activismo levou a situación que destacaba o Laio, non? Unhas veces corríamos a maioría diante dos grises, ahora unhas veces tamén detrás deles, digo de verdade. Nos dedicamos a galeguizar a toponimia a brochazos. Eu cando me enterei dos sprays, dixen, coño, mira que teño manchadas máis co chapapote, con picha. Galeguizar a toponimia a brochazos. A darlle as vietnamitas. Éramos moitos. Moita actividade, polo que en febreiro, como te destacabas, nos sacaron do medio a Motilerías por ser os principales promotores de unha escalada subversiva que conmovió a vida santiaguesa, literal, nos sacaron a Gonzalo, a mí, a Dulcia máis, que fomos expulsados das universidades, sancionados gubernativamente, algún encarcelado, e a mí xa les digo, un servicio militar de 18 meses, a cosa máis ridícula do mundo, porque tiña prohibición absoluta no uso de armas. E fixen a instrucción coa escola, entende, non? E, ora ben, venme moi ben, direlles de verdad, porque conocí unha Andalucía diferente aos tópicos, fixe moitos amigos vascos, cataláns, que estaban deportados como Migaló, no Departamento Marítimo de Cantábrico, pueden acabar a carrera por libre, porque me reclamei que tiña dereito a examinarme, e cun informe da Armada impecable, conseguí caer certificado de buena conducta, o cual me permiteu incorporar no ensino público cando Macamen e eu volvimos a Galicia no verán do 74. E non vou abondar no que destacabaste, sí, dediquei 37 anos da miña vida a exercer como catedrático de instituto, e sí, creo que impartín ciencia, sobre todo que creo que impartín foi a xente, aos estudiantes de bachillerato, a que acadaran, a que gañaran espírito crítico e que foran contestatario. E non sei se creei escola, pero polo menos sei que a maioría que me vou atopando por aí, donde pola mañá unha enfermeira no ambulatorio de Ferrol, no doutor médico de Ferrol, gardan bo recordo de mí. Ora, como historiador, sí que, é verdad, para contar o que dixo, metíme a fondar en eidos de historia de Galicia que estaban aínda, por razones varias, sin coñecer. Porque iba farto, e tamén repito un verso dunha historia contada en outra lingua. E non é só a lingua, é o espírito que detrás da lingua. A historia de Galicia había que escribir de outra maneira, e agora, por fin, xa vamos escribindo, non? E escribo para a xente. O sea, non escribo para a academia. Me importou sempre tres puñetas, sobre todo, doutorei no 84, e desde entonces fago o que me dá gana. Non dependo de ninguén académicamente, non? Bien, estábamos achegándonos ao fin do franquismo. Oye, como se entende isto? Aquí está. Aí está. Mira aquí, que se me foi todo. Foise de todo. Aquí está. E queríades empezar a presentar algumas cousas, non? Isto é o que queda, o que me queda a mí, si cabe, claro, de dúas pegatinas que se pegaban así. No anos 60. Isto, que eu saiba, foi feito por Camilo Nogueira, na imprenta que estaba na rúa Velázquez Moreno de Vico, na que traballaba, entre outros, Carlos Núñez. A mí, cando me falan de quen defendía a Galicia, digo, coño, mira, tipo, de Carlos Núñez, eu anduve con Luis Rico, un histórico militante do bloque da zona de Ferrol, compañero de escola de Francia, justamente, e o pobre, cun botín, a todo este, imaginen, de Pontedeume a Mugardos, de Mugardos a Ferrol, pegando esas pegatinas, no verán do 68, as que nos quedaron do 69, en todo, porque ainda recordo o noxo do sabor ao pegamento que do caralho. Bien, vamos a invitarnos en Fariña, non? Chámolle sopa de letras. Están ordenadas por orden alfabético desde AAA, Alianza Anticomunista, extrema dereita, como ven ali, ADE,
a Asociación Democrática Española, desa transformación, está por orden alfabético que declara. Isto é a sopa de letras que hai en Galicia, verán que hai cousas que unhas levan as outras. Cando vexan que pon E esquerda, D é dereita, E N esquerda nacionalista, E N esquerda nacionalista, E N, BR extrema esquerda, Brigada Rojas, BSD, moitos destes son grupos que francamente botaron un panfleto e desapareceron. Bien, pero se dan conta, acabamos por UPG línea proletaria, porque está por orden alfabético, repito. Pero claro, se vamos ao mundo sindical, si queren volvemos aquí despois. E falta. Claro, polo medio se dan de conta, hai un montón, por exemplo, CSG, aquí, que son os que van aparecendo cando o BNG empeza a, de maneira moito máis a partir de, bueno, Sindicato Obrero Galego tal, vai creando sindicatos de rama de sector, confederación sindical, etc. Bueno, todo isto é aquí. Que queda de todo isto? Aquí ven que non está a CIC ainda, porque isto remata cando remata. Con un cambio que se produce no 83. Claro, a cuestión no medio. No medio hai desde incluso sindicatos de extrema dereita, Confederación Sindical Obrera, que se ven aquí, isto, extrema dereita, como CONS, Confederación Obrera Nacional Sindicalista, entendido, non? O sea, ven que aquí está de todo, non? Vamos ao político de novo, porque seguramente hai xente que se enteré identificados con outras siglas. Chicos, o ben, desde aquí, aí non o vexo, vexo moi de esvaído, non? Non sei se verá ou non. Acabei, ben, Coalición Galega, aí, non? AP, alén por aí, Alianza Popular, por Galán, os xente magníficos, pero, como ven máis abaixo, por aquí abaixo está o PP, xa como tal. Aí o PP. Ahora, que coño é o PPG? Bueno, recordarán que neses anos da transición a que estamos chegando por fin, se produce que si quero un abanico. Sí. No, eu subo moi pouco. Eu son home do norte, como vos. Bueno, agora falando en serio. O PPG é un partido que crea Albor, entre outros, dentro daquel proxecto absurdo que tuvera Ramón Piñero de Covera, seguindo, por certo, unha cousa de Castelao, que ojalá chega un día, que todos os partidos políticos de Galicia se chamen galeguistas, estamos, non? Entón, que hai un Partido Socialdemócrata Galego, que é un partido, excepto, atención ao loro, non comunistas. E nun momento que xa existía, por outro lado, un Partido Comunista Galego, exclusivamente, que era o PPG. Bueno, entón, o PPG, que ven por aquí, a pesar de que moita xente deste grupo se integra en PP, no PP, como ven aí, despois saben o que sucedeu nos diferentes PSOEs. Aquí ven, non? Saben o que pasou co PP, o PSP, perdón, metieron a ganar. Antes falelles de USU, que non sei onde anda, xa. Esos dos sindicatos. De la nada dos sindicatos. Claro, porque é unha cosa puramente estudiante. Estamos, non? Bueno. Esto está. Entonces, vamos a ver. Esto é a sopa de letras. Entonces, eu estuve no PC, despois estuve na Fundación da Xunta Democrática, recordo unha reunión aquí en Vila García, bueno, fume do Partido Comunista no 78 farto de posibilismos, de falta de galeguidade e de centralismo democrático que xa non tocaba, e a miña historia política moi sinxela, nunca máis volví a ter carné de nada, sí que entrei a Esquerda Unida no seu momento, fume de comisións internacionais de muitísimos anos, e finalmente estuve, como sei que máis dos presentes, cando estuve en Esquerda Unida foi para mí outra frustración, francamente, unha auténtica frustración democrática, e recunquei con gran orgullo, porque me convidaron, Beiras, concretamente, e outras personas, Yolanda Díaz, a recuncar en Aque, no ano 2012, que para mí foi un orgullo, que me encargaron unha pila de traballos, non? Porque creín que era unha forza que combinaba a esquerda real co proxecto nacional galego. Nos valores nos que creen, valores de igualdade, liberdade, solidaridade, democracia, justicia, república e dereito a autodeterminación. E a fin de contas, como estamos vendo, outro proxecto esfalelado. Outro día na COP de Galicia, viña isto,
o sábado 13, falando de Geluco Guerreiro. E miren por onde, eu isto xa o tiña escrito, e eu acabo de lerles aquí unha forza que combinaba a Esquerda Real, e aquí fala precisamente como Geluco Guerreiro quería, desde o Partido Comunista, construir unha organización de la izquierda transformadora que pensaba en e desde Galicia participar nun proxecto federal. E desde entonces, pois levo, na verdade lles digo, toda a miña vida levo militando en cantidad de cousas, axudando en moitas cousas, pero non quero ter, nunca tuve ningún cargo orgánico a partir do 78, ningún cargo público, eu non sei de ninguna, e non quero. Vamos a chegar ao final. A realidade é que no final do franquismo, do posfranquismo, no que chaman transición, e ata hoxe, a forzas vencedoras, que digo o contrario, o iluso, foron, e siguen sendo, claro, a dereita menos incivil e máis maniobreira, e a esquerda máis moderada e tamén máis maniobreira, que artellaron o tránsito dunha ditadura ou monarquía parlamentaria cunha certa descentralización territorial e unha proposta política que sigue sendo moi exitosa electoralmente e que sempre contou co respaldo dos grupos de poder. Eu ia outro día, un tipo moi inteligente, con todo o presidente da COE, e decía, coño, estás dicindo o mismo que decía tal no ano 70, pero bueno. Ahora ben, hai que recordar que a transición non foi modélica, ni moito menos, nin na forma nin na forma. Teño un libro que lle recomendo encarecidamente, de Carlos Velasco, que se titula Franquismo, Serovia e Transición Democrática en Galicia 1960-1981, que verán que lles teño dobladas bastantes fotos. Ben, recomendo encarecidamente. Está na editorial Aiovento. É un libro que paga a pena porque explica moitas claves de como hai que facer historia desde dentro de Galicia. Me entende, non? Hoxe, a unha representante de Podemos no Parlamento da Rioja acusou o ser riojano de estar ás órdenes de Ferraz. Non lo sei. Non lo sei. Ahora ben, a realidade é que a historia de Galicia e a política galega hai que facela desde aquí. O que les leía de Geluco Guerreiro. Carlos Velasco recolle que de 1976 a 1983, aquí, no insistentemente chamada pacífica transición, as forzas policiais e de ultradereita mataron en España 198 personas. A parte dos que denominaban terroristas, eran estudiantes, obreros, abogados, labregos ou paseantes, xente do común. Já estamos. Primeiro elemento. Segundo, para chegar ao final. A Constitución. Isto é a Voz de Galicia de hoxe. Terceira página. Unha serie de elementos que firman aquí, que les digo que son, publica un manifiesto chamado Desde la Izquierda. En todos os párrafos dicen que la culpa de lo que sucede, bueno, uno, la Constitución del 78. Y de en adelante, todo o tempo están criticando a los nacionalismos identitarios e os populismos. E fixen ustedes estes firmantes, xente con certa formación académica, que teño subliñado en todos os párrafos, poñen a parir aos nacionalismos identitarios e secesionistas, culpables de todos os males do mundo mundial. Me recomendo, se non era un colega. Roberto Blanco Valdés. No, pero que se van mirando. Bueno, eu conocí a Teo Uriarte cando estaba en Euskadi Buscar. Teo Uriarte foi dos do suizo de Burgos, contra ETA, e está aquí, porque foi fundador de Ciudadanos. Pero é que Antonio Robles non sei quen é, pero Francés de Carreras, hoxe, do goberno que se acaba de largar de Ciudadanos, bien. E Fernando Sabater, miren por donde, a tanta xente que defraudou. Fernando Aramburu, un gran escritor, non que lería Patria, bien. Fernando Aramburu confesaba, non hai moito en televisión, que de crítica española non tenía ni idea, porque leva moitísimos anos vivindo en Alemania. Outra xente que non conoce, non? Pero bueno, as cousas hai que... José María Mújica, recordará un ministro aquí de Mújica, aquí ministro de González. Bueno, con todo o respeto do mundo para todos eles, pero quenes son esta tropa para intentar decirnos a nosotros lo que é democracia? E aquí teñen unha das claves que non pode entender, non? A reivindicación, la Constitución de 1978 es nuestra casa común, que amparó las libertades ciudadanas y nos convoca a los españoles como comunidad de personas libres e iguales. ¿De acuerdo? Pero ahora van y niegan que dicen
que los populismos, punto tercero, los nacionalismos identitarios y secesionistas llevan a cabo políticas de división que socavan la convivencia libre y igualdad de los españoles. Pero ¿cómo se atreven a decir eso? O sea, que un tipo que defiende la independencia de Cataluña socava la convivencia libre e igualdad de los españoles. Pero de que? Eu teño moito trato con militares. Por arquivos militares, onde son, invitaron a ser colaborador de Exponab, da Exposición da Construcción Naval de Francia, ¿no? E, falando con eles, les digo, mira, un tío, ti estarías dispuesto a morir por la bandera igual. Sí, por supuesto. E dice, e non entiendes como estou dispuesto a morrer por la Icurriña? E se quedan parados. Entende, non? É unha realidade. Cando lles dices, mira, por que tú estás totalmente de acordo en que Irlanda é un país con todo o dereito do mundo e os irlandeses se ligan, tal, non sei quanto, e se desmovilizaron e non aceptas que a desmovilización de ETA, por exemplo, non? Estas contradiccións son as que xeneran estes tipos. O apoio absoluto de quen manda, non? Hai unha sacralización da Constitución porque se aferra ela incumplindo. Eu non lle teño especial simpatía a este chico, a Pablo Iglesias. Ahora, recordarán, cando un debate parlamentario se limitó a decir que se cumplía a Constitución, verdad? Pois eso. Aquí teñen, se me ocurre metelo, non sei se verá, además que estos menos, estos son os delitos do orden público en Galicia, xulgados polo TOP. A que lle interese está un libro de Redondo Aval, titulado TOP en Galicia, que me fixo honor de cargar no prólogo. Aquí teño unha cosa que lles vai interesar moito e que o deixo, que a lista dos que éramos fusilables en el Tejerazo, que está llena de errores, claro, onde está Gonzalo Bouza, onde está Bernardo May, etcétera, etcétera, e onde vai ser xente que coño pintan aquí. E para que vexan como son as cousas, e me voy a recordará, isto será o Novo de Galicia un domingo. Eu cheguei no seu instituto e vi a xente cabreada porque eu estaba e ellos non. Claro, que é a cosa máis, coño, é a cosa máis estúpida que vi na miña vida. Aquí está a sigalista. E agora vamos a ir a dar luz. Se ve desde aí? No, los anteriores apaga luz. Apaga luz, manipela. Que non se lee. O amplías o tamaño non se lee. Non lo podes ampliar, de dibuixo. Que yo suba aquí. Está va. Así que sí. No, para nada porque... Pero a ver, me lo que... Cuando viaxe, dice que viaxe por onde queira, moi ben. Aquí está... Sí, mira, aquí é unhas tal, Xerais do 77, Xerais do 79, Municipais do 79, Autonómicas do 81, Xerais do 82, Municipais do 83, sí. E aquí vai, esos 1, 2, 3, 4, 5, isto estuve en... A mí me gusta moito este tipo de historias, non? Buscando información na cantidad de arquivos que teño por aí por casa, donde hai diputados ou concelleiros, isto concelleiros, perdón, isto que ven con 603 en AP, por exemplo, non? Donde cando non sacaron nada valen por empresas. Está, bien. Claro, así non podemos dar, pero, a ver, ese tamaño ves? No, é máis pequeno aí que aquí. no te lo vas a mover. Sí, pero que son moi torpe, eu sin un ratón... Antonio, y sí. Non digo Castro, non digo Castro, un ratón. Antonio, Non digo que se diga Castro. echas hacia atrás el... Exacto, para que se amplíe. Vale, sí, bueno. Tendrás que regularlo ahí un poquito. Ahí, ahora sí, ahora sí. No, Bueno, lo que pasa es que está ampliado. Y coño un poco, pero bueno. ahora é posible. Poden ir pasando sin mirar. A ver, vou decir. Señora Poder. Vamos a ver, o edito no que é unha educación. Vamos a ver. Aquí pon as eleccións, aí pon UCD, AP, PSOE, PCG, Partido Galeguista, PSG, Coalición Galega, porque teñen en conta que acabo no 85. Unidade Galega, que desapareceu, entón, claro, cando van desaparecendo, van aparecendo. Esquerda Galega e BNPG, que pone así porque foi... E entón aquí está explicado como foron variando.
as diferentes siglas, non? De AP sale o PP, non? O CD desaparece, depois o CD se vai. Miren, por exemplo, no 77. Eu fui apoderado do Partido Comunista das eleccións do 77 para todo o Partido Judicial de Pontevedra que acabei logo. Vamos a ver. 20 diputados saca o CD. Isto é toda Galicia, claro. 4 a Falanza Pandillar, que me chamaba Borges, Alianza Popular. 3 o PSOE. 3% o PCG. 2 o Partido Galeguista, aliado, con outras siglas. 2,5 o PSG. E o que ainda non era BNPG, pero que se presenta con outras siglas, eso foi, pensei que eran máis identificables, sacan 2. Pero se dan de conta que puse en porcentaxes aqueles que non teñen representación. Entendido, non? Sí. Pero miren aquí, por exemplo. Aquí hubo concelleiros comunistas, de Vila García, que os recordo, de Maestro Grobe, por exemplo. Miren, por exemplo, o do PC, non? Aquí chega un 4,5, Dios mío, aquí sale Geluco Guerrero, elegido deputado, saca 71 concelleiros, que es la de Dios, nas eleccións 79, en las primeras municipales, en lugar dos de 13 concelleiros sacamos 9. Que non sei ni que total xa, non? Ahora, en total son 71, se dan de conta como despois, en las municipales de 83 que ha reducido a 34 concelleiros. Con menos dun 5% sabe que non se pode obter un diputado, a famosa lei de onda. En cambio vayan vendo a progresión da Alianza Popular. A P AP, 4 diputados, 26 diputados, 13 diputados nas xerais e 34 nas autonómicas do 85. Son 3 diputados, 6 diputados, 16 diputados, 9 diputados, estas son as autonómicas, 22 diputados, danse de conta, non? E aquí teñen ese extraño galeguismo que xe últimamente determinado que é a coalición galega, que nos libros non aparece como galeguistas, digo, era. Entendido, non? A coalición galega foi unha coalición que nacera. Recorda a Victorino Núñez, aquel de Iacuña. Bueno, pois Cuña estuvo aí. Victorino Núñez, aquel de Centristas de Galicia, que foi presidente do Parlamento Galego. Houve 2 diputados, cando dice non, ou despois dos diputados do ano 36, os seguintes galeguistas de Madrid foron os do BNG. Pois mire, non. Estes, saíron 2. Senén non sei cantos, Senén Fernández exactamente e outro máis. No, eu creo que só. No, un momento que te veo dos. Ben, danse de conta que isto canta claramente quen gana as eleccións en Galicia de calquera tipo. A esquerda, a extrema esquerda. Por suposto que non. A esquerda, tampouco. O nacionalismo de centro, tampouco. O nacionalismo de esquerda, tampouco. Gana quen gana. Non hai dúvida, verdad? Entón, e non me vale, por eso puse a sopa de letras, que me veñan dicindo que a culpa é que non nos entenden, non. Non é verdade. Non é verdade. E aquí a culpa é nosa. O sea, a culpa indudablemente, estamos de acordo, que hai que telo en conta nesta época da extensión do neofascismo, nunha época na que Ciudadanos e o Parlamento que teñen un amigo Ciudadanos e o PP están deseando pactar con vos para tocar poder, é un peligro terrible. A xente menor de 35 anos, excepto que o mamara en casa, non sabe que horror foi o franquismo, non? Pensan que é folclórico, non se dan contra o auténtico espanto, non? E digo como profesor que funda adolescentes durante toda a miña vida. Libreme das clases de ESO, eso sí. Entonces, quen está gobernando en Galicia? Nada más. Ganen as eleccións, as cosas como son, que non teñen conciencia de país. Que están deixando morrer por a mantenta, ou por inconsciencia, ou por ineptitude, ou por as tres cosas combinadas. Hoxe dirán non sei onde en que lugar que Feijóo goberna Galicia como se fosse unha diputación provincial, igual é verdade, non? E están deixando perder a nosa paisaxe, a nosa esencia, a nosa lingua, a nosa cultura e a nosa economía. É así. Celebran, aplaudindo moito que a COA se solucione, eu tamén, pero que se solucione con un fondo de capital suizo, non de gracia. Celebran moitísimo que os asteleiros pasen a más estranxeiras. Recordan os foguetes que botaba a Xunta cando de Pemex para barreras, por exemplo. Ou por outro lado, agora falo como galego, non?
tamén. A cultura culta galega está nas mans dun grupo que se autoalimentan a sí mesmos na Academia Galega, nos Museos de Cultura Galega, etc., por cooptación e digitalmente, e que están ao servicio de quen manda. E que son, francamente, colegas meus, moitos deles, e a veces me agarran. E nosotros somos moi resistentes. Ora ben, a parte dura, claro. Dende a esquerda, nunca fomos capaces de presentar nunca un discurso, máis ben, un contradiscurso de poder perdurable. Basta ben. Nunca fomos capaces. Non é só responsabilidade, repito, do que chamamos poderes tácticos, que quede claro, non? Ora vou insultarme a mí mesmo, incluso, non? E tampouco é só culpa dos medios de comunicación certamente manipuladores, o caso máis extremo é o de Galicia, no que eu conozco, non? Mais que fala de Vigo. E o Diario de Fador, o Diario de Arousa, o Diario da Mariña, a escala local os dejan a tres cosas. Ora, a línea editorial, porte claro. Que sucede? Que na esquerda política organizada, ou non organizada, vamos, desde que eu recordo, nunha liorta perpetua. Nunha perpetua liorta. Sempre con estos, cando me falan do minifundio galego, digo sí en todo, non só nas raíces. Con estos polo minifundio, pola mediocridade, pola intransigencia, pola prepotencia. A mí me condenou a morte Paco Rodríguez, estuvo aquí outro día varias veces. E díxome que quen era para indicar a Carballo Calero que eu era un españolista, díxome, claro. E que eu eres tipo a patente de nacionalismo. O de esquerda, non? A prepotencia, o protagonismo, o exclusivismo, Galicia é miña, a esquerda é miña, os sindicatos meus, o elitismo, en outros casos o vanguardismo, o nacionalismo, un discurso estático, e o peor de todo, como decía un amigo meu, se un crucio meu outro día, a extinción perpetua. Éramos tres e non se extinguió, decía, non? E ainda máis triste, digo moi en serio, estamos sumidos nunha nula ou escasa autocrítica. Quen se equivoca sempre somos outros. Incluso se equivocan os votantes que non nos votan. Non son pagos, non están alienados. É unha realidade, non? Os que se equivocan sempre somos outros, non? Eu son con moitos colegas meus, amigos meus, que desencantados da militancia política, justamente un gran amigo meu que pasou por pegar a cerna e non se foi para casa, estamos actuando políticamente constantemente. Ahora, sin militancia, porque vamos tarde, non? Ahora ben, e para acabar, que me estou alongando moito, fui saltando cachos, eu tivese unha cousa que o digo medio de coña, pero é verdade, non? Non sei se recordarán a un dos pais do eurocomunismo, do pichí italiano, Enrico Berlinguer. Enrico Berlinguer dicía que decía unha enfermedade que eu tamén teño, unha enfermedade moi grave, que se chama optimismo histórico. E vou rematar con os versos dun gran amigo meu, que non é Gonzalo neste caso, que é o que empecé, senón que Mini Rivas, por aquel, que é un gran poeta, que dice, nun poema moi bonito, dice: sempre xurdimos outra vez, sempre volvemos renacer tras mil derrotas. E acaba. E quero que dispón que me tiene que decir. Se interesa, teño aquí unha pila de cosas máis, non para ler, que quede claro, que é obvio, pero teño aquí un montón de material que vou sacando de diferentes lugares, de cronoloxía, de fechas, de estadísticas, etc. A ver, a quen quere discutir, debater, agotados, porque... No, pero incluso supoño que en tal que tenemos aquí se habrá cosas que non está de acordo. Porque se non, de aquí directamente a presidente do gobierno. Así que vos diredes, pero claro, non vou insistir, que quede claro. Unha cousa, tú como historiador, porque a mí me interesa un poquinho a personalidade, non a coñezo casi nada, de Enriqueta Otero. Enriqueta Otero tuve unha certa amistade con ela, amistade non, de cando andaba co carro, co grupo. Non sei, sabes, non? Enriqueta Otero, ha habido moita pena que me deu un tarjetón que teño por casa dela con gorro ruso, con este de 5 puntos e pone la pasionaria de Galicia.
Enriqueta Otero é unha muller con enorme mérito que foi responsable da caída do Comité Provincial de Lugo por amor, porque claro, unha falta de seguridade absoluta, da caída do Comité Provincial do Partido Comunista de Lugo, que era Diego Astaferrol, que en consecuencia hubo 4 execucións, e era cazor nativo, era escapando polos tellados, e parece de película, pero é así, mira, se verdade, tiraban unha pistola, tras, a tumbaron, dun tiro, nunha perna, que é o que rompeu, ademais, me quedou cosa para toda a vida. E nunca aceptou esa responsabilidade, me explico, botouse fora do PC, eu falei con mulleres que estaban no cárcel, que era unha lideresa, nos cárceles, tanto esa Turralán era unha prisión que queda no País Vasco, de mulleres, exactamente. Despois, e acabou na cárcel do Modelo de Madrid, entre outras, coa nai dun home que lle teñe un enorme afecto, e que vamos vamos velo, que é Camilo de Dios, que él e Kiko son os últimos guerrilleiros vivos, porque Camilo de Dios, cando a condenaron a morte no ano 49, comutaron a pena de morte na tentou a súa corta edad porque tiña 15 anos. Bueno, entón, é xente que está no 80 moitos, non? Pois a Carmen Fernández Seguín estaba con Enriqueta Otero e eran chocando constantemente, porque unha representaba, por decirlo así, o comunismo el labrego proletario de Xinzo, e a outra representaba Enriqueta Otero en Madrid, cando a guerra fixo unha labor moi importante, era maestra, estaba casada con un dereitista, a que abandona, e está montando cosas para nenos, nos anos da guerra, hospitales, non? E ao acabar a guerra consigue, como ten unha familia de Castro de Rei, consigue vir a Galicia, ao apoio dun crego, e camuflarse, non sabes? Non lle pasou absolutamente nada, non? E a contou unhas mochas, non? E se sube o labor que era de se volver a Madrid, que foron moi importantes, subuse un pouco a cabeza, non? E entonces, fixo un traballo moi importante. Despois deso é cando, no ano 60 non sei cantos, conmuta os antecedentes, era maestra, incorporase a unha escola, non tiña ni idea da clase, a los pequenos, non ia xa na cincuentena longa, que non tuvera fillos, ademais, que non sabía de nenos absolutamente nada, e entonces, cando monta, o de xubilada, todo moi pouco tempo nativo, monta o carro. O carro era un carro pequeno, un carro por aquí e aquí, non? Que era, ponía, ali onde está o Concello de Lugo, a plaza que era, non? E facía anotacións teatrais políticas. Pero son os 60, digo, xa? Non falaban de política e tal, e foi creando a escola teatral en Lugo, non? Pero pouco a pouco a pobrella empezou a perder a cabeza, lamentablemente, non? Hai un libro bon de Rodríguez Gallardo, o Romero Atón, que é a biografía, que é, por certo, lingüista, que é a biografía de Enriqueta Otero, que está bastante ben, recomendose que leas. Que tería, estamos nun caso como tantos, que tería sido Enriqueta Otero en outras circunstancias? Igual chegaba a ministra de Educación. Todo o que hai aí. Estamos, non? A ver, máis cousas. É xente moi chimita. Ese é o personal impresionado e agotado. Más que nada polo valor. Sí. Aplanado. E non sei se verdadeiramente satisfacín ou enchín algo el broche de oro que fala desta. Bueno, como é o broche de oro, non olvidar, non esquecer que facemos a última